Como avanzamos antes, agora é a quenda da nosa arte, da nosa cultura en xeral. Temos convidadas de Reino Unido, Venezuela, Suecia e unha das mellores guías neste eido coa que poderíamos contar porque a nivel profesional tocou e toca moitas desas disciplinas. Soledad Felloza, que xa está connosco, actriz, conta contos, fotógrafa e xestora cultural. Moitísimas grazas por estar aquí. Adiante, a palabra é súa. Moitas grazas, Tayane, obrigada. Estamos todos xa, sí, creo que sí, que estamos comezando a sumarnos. Bueno, é maravilloso porque eu son uruguaya, que o único que teño de galego é que adoptei este país, esta cultura e esta lingua. Así que é maravilloso. Ali vexo que estamos entrando, que anda Breogán, que anda Ariana, que tamén está Paula, que tal? Vemos Venezuela ali ao fondo. A Paula, temos a Paula por ali? Non? Aínda non? Breogán sí que está con nós, que tal? Pois, bueno, nós imos conversar mentres vemos así como chega Paula tamén, un pouco sobre cultura, arte e é posible conectar a Galiza da diáspora coa Galiza onde vivimos, dende o noso traballo, dende a nosa profesión, dende a nosa vocación, que é a cultura e a arte? É posible tender pontes, é posible ter realmente un vínculo no que todas as persoas da cultura sintamos que estamos mandando fora a Galiza que vivimos e os que están fora reciben esa Galiza? Entón, penso que sería moi interesante, máis que falar eu, dende o meu traballo de día a día de integrar Galiza co mundo, escoitar pois un pouco as vosas experiencias. Con nós, para que non nos coñeza, estará Breogán Togu, que é artista galego multidisciplinar, que vai xuntando a súa arte a través da imaxe, da música, da poesía, tanto en Galicia como en Estocolmo. Estará Melisa Caramesa Sorei, que é coordinadora das aulas de música da Rede Galega no Reino Unido, e Ariana Sabio, que é coordinadora de cultura da Irmandade Galega de Caracas, Venezuela, coa que compartimos ademais que somos actrices as dúas de teatro, non é? Que tal, Ariana? Pois comezamos coa pregunta un pouco para cada un de vos. Pensades que dende a vosa arte, dende o voso traballo, desas actividades culturais que organizáis, desas actividades artísticas das vosas entidades, da vosa vida, que conexión facedes entre a cultura galega fora e dentro? ¿Quién comienza, yo? Comeza ti, Ariana, sí, por favor. Hola, ¿cómo están? Bueno, primero agradecida por la oportunidad de estar en esta entrevista y aquí desde Caracas estamos todos demasiado emocionados porque además, como bien lo decías, estamos hoy en Valle Fresco, que es la segunda sede de la Hermandad Gallega, y hoy estamos con la Romería de Santiago Apóstol. Entonces yo ya creo que esto responde un poco más lo que es para nosotros como Hermandad Gallega la cultura gallega per se. O sea, nosotros hacemos un simulacro del Camino de Santiago y damos unas tarjetitas. Valle Fresco es lo más parecido a Galicia que pueda haber en Caracas, sus campos, sus flores, todo. Y yo creo que es una demostración del poder de la cultura, hablando y obviamente definiendo cultura como un todo, no solo es el baile y la música, estamos hablando de comida, de sensaciones, de olores, de la vestimenta. Caracas es un sitio súper caluroso y aquí estamos todos con chaquetas, guantes, haciendo nuestro Camino de Santiago. Y para nosotros es tan importante como estar en Galicia. O sea, la sede de aquí, de Valle Fresco, fue elegida en un primer momento por la similitud de los campos verdes que tiene con España. Entonces tú dices, bueno, obviamente con Galicia, tú dices, ¿hasta dónde llega la cultura? ¿Hay un límite en verdad de cultura? Yo personalmente, desde la Dirección de Cultura de la Hermandad Gallega, yo ni siquiera tuve una opción de decir o no estar en la hermandad. O sea, viví toda mi vida en la hermandad. Y mi cultura es tanto venezolana como gallega. O sea, yo lloro con una muñeira, que ahorita vamos a tener todos un baile con nuestro grupo de gaitas Xuntanza Fillos de Ourense, como lloro con un alma llanera. Entonces, a la larga nos volvemos uno y no sabemos ni siquiera dónde estamos, pero aquí estamos luchando por nuestras raíces. Que bien. Breogán. Hola, escoitadesme ben? Sí, escoitamos ben. Vale, perfecto. Bueno, paréceme bonito que comezas, Ariana, porque xusto estaba pensando que meus avós casáronse en Caracas. E moitas veces, cando eu penso no meu propio proceso de inmigración, aínda que no meu ¡Qué caso chévere! Sí. Eu penso moitas veces venme á cabeza, porque tiven durante uns anos un profesor vasco e falaba moito da carga que ten na cultura vasca, pois que sempre se te asocie cunha escola máis abstracta a partir do traballo do Oteiza. E eu pensaba un pouco de que sería, no caso galego, non sei se quizáis pola situación na que estaba nese momento ou estar aquí, pensei que moitas veces é o propio proceso de migración e a figura un pouco tópico do galego emigrado que bota menos a casa, todo pois o típico da morriña. Entón, na pregunta de se é posible ligar ese sentimento identitario que acontece no propio territorio e o que acontece fora, eu moitas veces penso que forma parte un do outro, que é un proceso histórico e que non sinto que fose realmente unha elección que eu fixese, estando aquí pensar: vale, esta vivenza que estou tendo vou na ligar pois co que queda na Galicia territorial, senón que sentir un pouco un proceso bastante máis fluido, máis natural, máis orgánico. Hai certos pobos, como é o noso caso, que, bueno, pois teñen unha ligazón coa migración diferente co que poden ter pois noutros espazos máis hexemónicos, digamos, entendendo pois a complexidade do territorio galego, de que sexa unha cultura minorizada dentro dun estado que sí que pois é moito máis hexemónico. E, bueno, iso que fai que sexa moi complexo. Pero penso que sempre hai procesos culturais semellantes. Pensei moito, por exemplo, na cuestión da ligazón entre paisaxe e lingua no meu primeiro ano na Suecia, como había ferramentas da propia lingua que eu podía notar que se repetía. E, bueno, non sei se estou respondendo á pregunta, pero dende logo penso que é moi difícil de evitar que algo que surxe dun xeito orgánico e que hai moita carga histórica detrás. A min iso é algo que me interesa e penso que temos que manternos cunha mentalidade aberta e loitar contra certo esencialismo de que é ou deixa de ser unha cultura e entendela tanto a cuestión da cultura, da lingua, da identidade ou como se xera unha comunidade en definitiva dun xeito moito máis fluido, non tanto como unha imaxe a repetir, senón como algo que está acontecendo constantemente e que, bueno, pois leva a diferentes derroteiros e todos forman parte dese mesmo corpo máis comunitario, digamos. Exacto. O sea, que estamos falando de que esa identidade entendemos máis ou menos, se seguimos un pouco a túa obra por algunha cousa que vemos por redes ou demais, evidentemente pois aparece dun xeito, como ben o dis, orgánico, natural e por sobre todas as cousas orgulloso, aínda que un non vai coa bandeira por diante, pero de algunha maneira sinte que ao sair ao mundo pois sae o que é un, o que é a identidade que ten, o lugar que ten e o lugar onde se formaron as nosas emocións. Decía Ariana, no?, emocionarse, aínda que sexa venezolana, de escoitar música de aquí ou de estar a celebrar unha festa que hoxe, que é 24 de xullo, pois claro, estás pensando na festa da patria, como pode alguén que está na outra punta do mundo sentir a emoción que pode sentir eu que estou aquí a poucos metros da Praza do Obradoiro en Santiago de Compostela, non? Melisa Caramesa Sorei, que é a coordinadora das aulas de música da Rede Galega no Reino Unido. Melisa, estás por aí? Sí, aquí estou. Aquí, hola, Melisa, benvida. Hola, boas, gracias. Pois nada, eu primeiro decir que, bueno, parece que hai unha conexión venezolana aquí neste episodio, porque é a miña cuñada, pero bueno, a miña cuñada é venezolana, filla de emigrantes galegos, aquí sí, así que, bueno, aí vai o momento venezolano para empezar a falar de un tema, claro, é moi o de ligar a Galicia exterior a nós os que estamos aquí no Reino Unido, en particular en Londres, porque é donde a Rede Galega no Reino Unido fai as clases, pois foi tamén algo moi orgánico e deuse case por casualidade, porque tivemos a sorte de que. Un profesor, Xavi Castaña, que é etnomusicólogo, emigrou aquí a Londres, coñecémolo, e nós, dentro do que é o comité de xestión, queríamos facer algo, gustábanos as clases, o vir el para aquí, pois foi algo orgánico que aproveitamos que el andaba por aquí para organizar as clases, e sí que hai, o que se vía é que esa conexión que había da xente que ven as clases, que o feito de aprender unha cantiga e non só iso, pero tamén todo o que había arredor do que era a cultura oral popular, porque ademais de aprender unha cantiga e a tocar na pandeireta, Xavi fálanos de como se cantaban esas cancións, dos traballos que se facían, e aprendemos, ao mellor aprendíamos palabras, compartíamos un momento entre todos os que estábamos alí, que non somos só galegas as que imos ás clases, hai xente tamén, hai italianas, hai varias inglesas, entón é un momento de confraternización para as galegas, é de conectar coa nosa cultura e ao mesmo tempo de conectar con outras, porque temos unha alumna, digamos, que é de orixe xamaicana e tamén se identificaba cos labores de traballo que había de mulleres traballando xuntas. É unha maneira de identificarte con outra xente, con outras culturas, e vendo que o pequeno, o teu micromundo pode estar reflexado noutras culturas. Para ir a casos concretos do que sería, dende o punto de vista profesional ou semiprofesional da cultura, da arte galega, non? Dende as áreas que estades os tres, mantedes algún tipo de contacto, relación directa con artistas, con creadores, profesionais ou con entidades que fomentan a cultura de Galicia dende Galicia ao exterior? Quero dicir, por exemplo, antes en outro dos faladoiros falábase a nivel de fútbol de como potenciaban as escolas de deporte para que os nenos entren dende outros países, mesmo ao Celta, ao Depor, e eu visualizaba: non tendremos algo así para o Centro Dramático Galego polo mundo diante, non teremos para as escolas de arte, para ese tipo de cousas tamén o pensaba, non? Vos tedes algún tipo de contacto concreto ou aspirades a telo? Bueno, en el caso de la Hermandad Gallega de Venezuela, como aquí en Venezuela hay otras hermandades en diferentes estados, nosotros mantenemos contacto directo con la Junta de Galicia y utilizamos los planes de estudios que ellos nos ofrecen, bien sean las escuelas abiertas o los obradoiros. En las escuelas abiertas nosotros mandamos estudiantes a Galicia a perfeccionar lo que es el corte de costura de los trajes típicos, pandereta y canto, el baile gallego. De las artes escénicas, el teatro todavía no está ahí tan metido. Es algo que a mí me gustaría. En lo personal, yo contacté a Fina Callejo, que pertenece al Teatro Rosalía de Castro, porque nosotros tenemos en la hermandad ocho agrupaciones culturales, de las cuales una es un grupo de teatro juvenil. Y la dramaturga Fina tiene una obra de teatro que a nosotros nos gustaría montar. De hecho, ella nos las facilitó sobre la vida de Rosalía de Castro, contada por y para adolescentes. Pero en los obradoiros, volviendo al programa de la Junta, ahorita en octubre vienen siempre personas acá a fomentar la cultura gallega. Porque si bien es cierto que a mí me alegra que aquí los compañeros de la entrevista todos tengan venezolanos, eso también se debe a que la emigración en Venezuela en los últimos años ha sido potente. Y es para nadie. De hecho, mi generación en la Hermandad Gallega están todos entre Madrid y en Galicia. Han retornado, o sea, la tercera Bueno, creo que Galicia, estamos Venezuela. Regresan ahora como que a la casa nativa y por eso es que hay venezolanos por todo el mundo. Claro, yo hablo de nuestro núcleo como Hermandad Gallega, pero esto ha afianzado el hecho cultural, ¿no? Porque fue en una primera instancia la cultura gallega adentrándose en Venezuela y ahora es ese venezolano mixto que nació aquí regresando. Bueno, non sei se os demais tamén tedes problema de conexión co compañeiro de Venezuela, sí, verdade? Sí. Vale. En todo caso, Melisa ou Breogán, si queredes continuar vos hasta ver se recuperamos esa conexión. Ah, aquí está de regreso. Hola, Ariana. Ajá, aquí estoy, aquí estoy. No, que lo que les decía era eso, que esa primera instancia, que en el año 50, 40, nosotros somos nietos, ¿no? Descendientes directos y estamos retornando. Entonces esa mezcla de la cultura ha sido fascinante. Entonces nos apoyamos con los programas de la Junta, allá nos apoyamos con la gente que está allá, que nos manda información. Siempre tratamos de que venga por lo menos un artista gallego internacional fuera de los programas que nos ofrece la Junta, pero estamos vinculados tratando de modernizar, ¿no? Pongo entre comillas porque a la larga es algo tradicional y la palabra modernizar puede generar un poco de ruido, pero estamos tratando de estar a la vanguardia para también atraer a los jóvenes que aquí están y que se quieran vincular con esto, que no es tarea sencilla. Bueno, creo que aquí todos lo saben, que tratar de que los jóvenes sientan algún interés, no solo sea adultos mayores, sino también los jóvenes. Breogán? Sí, bueno, eu no meu caso estaba pensando e sí que manteño un vínculo moi forte, a verdade, sí que intento facer cousas, pero estes proxectos acaban bastante categorizados entre o que fago en Suecia e o que fago en Galicia. E logo son eu a título personal quen ten que mover eses proxectos ata que atopan un espazo de, vale, pois se traballo aquí sobre a Pedra da Valar de Muxía, en pleno Estocolmo, pois quero levalo polo menos á provincia da Coruña en algún momento. Pero son procesos moito máis abertos de, pois, aplicar a X concurso, mirar X residencia, sí que comeza a haber residencias que, bueno, sempre axuda a que haya persoas na Galiza que poden ter unha experiencia no exterior, pero tampouco acaba a ser unha experiencia, evidentemente, pois como pode ter unha persoa que emigra, aínda que hai diferentes, bueno, xeitos de emigrar, evidentemente eu aquí non estou como están meus avós en Venezuela, evidentemente é unha situación moito máis privilexiada. Pero, bueno, eu estaba pensando que sí, que máis a título persoal. Estaba pensando, por exemplo, a semana pasada tivemos a sorte de inaugurar unha exposición da que formei parte en Portugal. Unha serie de artistas de Santiago de Compostela, unha exposición que comisariou Iñaki Martínez Antelo, e de novo foi como, pois, ese evento específico pola conexión entre a fronteira Galiza-Portugal. É algo parecido, pero non é como realmente establecer un proxecto que poida conectar a artistas galegos que están emigrados por aí. Entón, pois é bastante complexo. Eu particularmente sí que teño idea de propoñer algunha que outra agrupación, algún que outro colectivo e ver un pouco que vai pasando, que son capaz de facer. Traer tamén xente de Suecia a Galicia, que se xere un intercambio. E a cuestión da traducción tamén paréceme moi relevante, traducir textos de arte contemporáneo específicos da situación desta escena para a escena que poida acontecer na Galiza e viceversa. Intento sempre traer artistas galegos aquí, aínda que sexa pois nomeando as súas pezas. Pero sí, dame un pouco de mágoa que non noto ese apoio a un nivel institucional neste tipo de intercambios, polo menos na experiencia que vou tendo, que tampouco son eu tan vello, realmente tampouco teño tanta, pero estáme custando, non vos vou enganar. Melisa, que anda por aí? Sí, pois nós somos unha asociación cultural e temos contacto con algún artista en particular de xente que veu ás clases ou que son socias de Rega, UK. En canto a entidades, pois temos contacto co Departamento de Galego do Colexio Español de aquí de Londres, que, bueno, depende da Consellería de Educación, entón colaboramos en cuestións de compartir as cousas que fagamos nas redes e tamén de suxerir xe actos, o mellor no, nós, por exemplo, somos unha entidade moi pequena que non nos podemos permitir traer a xente de Galicia porque non nos dá para eso, pero mellor. Se coincide de saber de alguén que vai vir aquí, pois propoñerllo a outras entidades como o Departamento de Galego ou ao revés, de eles decir vai vir certa persoa facer un faladoiro cos rapaces do colexio e aproveitamos e facemos nos algo con eles. Tamén está o Instituto Cervantes, que máis ben organizamos un obradoiro de Galicia Latente o ano pasado e fixémolo ali no instituto e serviunos no Instituto Cervantes, serviunos para entablar unha relación con eles. E tamén hai outras entidades culturais galegas, hai nos que son grupos informais como as Panforreteiras, que son pandeireteiras de Oxford, ou as Sesións Galegas de Cardiff, que creo que participaron no episodio pola mañá de música. Entón, máis que nada, despois os centros de estudos galegos, que hai dous aquí no Reino Unido, están un en Bangor, que está en Gales, e outro en Oxford, que tamén temos relación con eles para tratar de organizar cousas xuntos. O ano pasado fixemos unha proxección en Oxford. Hai esa intención de ter un contacto habitual por se hai algunha actividade que poidamos facer xuntos, organizala. E tamén de ver artistas, o que me pareceu interesante, que estou de acordo con Breogán, é eso de que as residencias, que sería algo moi interesante de poder facer, pero cando é a título persoal ou entidades pequeniñas como a nosa, que non temos, autoxestionámonos, pois é o que costa. Podemos ter unha idea, pero pódenos costar levala a cabo porque non temos os fondos necesarios para poñela en marcha. Entendo, entón, escoitándovos aos tres, tendo en conta a miña experiencia, bueno, unha das cousas que son é xestora cultural. De feito, para o ano, o Festival Atlántica que eu levo, queremos desembarcar no Reino Unido. Así que Vale, tendamos pontes, entón. Exacto. Eu creo que este tipo de cousas, eu son moi de traballar en rede, porque considero que principalmente nós tamén somos unha asociación. Entón, dende o momento en que comezamos a traballar en redes, temos que, en primeiro lugar, intercambiar información. A información hoxe en día é un valor tremendo, porque moitas veces o que decía Breogán, no? De repente, sexa porque es novo, sexa porque estás só nunha área, pois que, o sea, a ver, como decía Ariana, vou dicir unha palabra que igual contamina o resto, pero teño que dicilo. Breogán é o moderno neste grupo, non? O sea, estamos falando de arte contemporánea, vos, no caso Melisa, estades falando do tradi, que neste momento, por sorte, está tan de moda, tan en boga e tan, por fin, collido con cariño. No caso de Ariana, está unha defensa dunha cultura a miles de kilómetros de aquí, pero eu estou aquí. E tamén estamos loitando por atopar eses lugares de encontro, de intercambio, de coñecemento e de información. Eu creo que unha cousa moi sinxela de comenzar sería ter un banco de entidades que estamos dispostas a intercambiarnos, de persoas que estamos dispostas a intercambiarnos, pero tamén de a que entidades podemos, en que portas podemos chamar, non? Entón, se vos parece, nos quedan 5 minutiños, vamos a soñar un momentiño. Como poderíamos nos, Venezuela, que eu tamén teño conexión con Venezuela porque conté contos moitas veces en festivales en Barquisimeto, Maracaibo, Carabobo, Mérida, teño percorrida ben. Digamos, que tal se soñamos como podemos, dende a cultura, dende a arte, non só a arte tradicional, porque, como ben decía Ariana, hai veces que esa arte tradicional de Galicia convoca, no sei o caso do Reino Unido, pero convoca a veces un público de mediana idade para arriba. Entón, igual, tal vez, os que estamos sempre preocupados de novos públicos, como é o caso, por exemplo, da arte contemporánea, ou no meu caso, dende a narración oral, os festivais que teñen que ver con isto, que poderíamos facer así, a motu propio, casi que sacando un pequeno compromiso aquí, de que podemos facer pola cultura para unir a Galiza territorial coa Galiza da diáspora? Eu propoño unha base de datos donde empecemos a intercambiar información. Veña, a soñar para pechar así por todo alto. Ariana, que te vexo ali con ganas de soñar. Prende o micro, Me Ariana. encanta, me encanta. De hecho, aquí estoy con el gerente general de la hermandad, el presidente. Diles a todos que se vengan, me dicen, que se vengan a conocernos. Yo creo que es la única manera de empezar por intercambiar números y empezar a intercambiar proyectos o correos electrónicos, porque además no sé si es que es la modernidad, pero es que es el aquí y el ahora. La única manera de hacernos más fuertes es uniéndonos. Entonces yo puedo tener una idea, pero entonces aquí el amigo Breogán la puede mejorar y a lo mejor podemos hacer un canal y nos vamos todos al UK y lo desarrollamos allá. A mí, por ejemplo, me sorprende el hecho de tener pandereteras por allá. Nosotros acabamos de formar el grupo de pandereteras y queremos como potenciarlo. Queremos potenciar además el teatro, hacer como giras, porque no sé si les pasa en donde sea que estén en el lado del mundo, pero es que aquí ensayan 6 meses, 7 meses y se presentan una vez. Entonces yo digo, oye, sería bueno mostrar lo que se hace, no solo en Venezuela con las otras hermandades, sino también ahora como la diáspora venezolana ha sido tan fuerte, diáspora venezolana gallega además, que están regados por todo el mundo, ver que el sitio donde ellos nacieron sigue luchando por mantenerse, porque nosotros estamos en una lucha constante. Si bien es cierto que somos, bueno, me veo aquí como un poco más afortunada, porque la hermandad sí es grande, es algo potente, de verdad que la migración nos ha pegado muchísimo. Todos los especiales de las agrupaciones comienzan con videos de cientos de personas desde Galicia llorando nuestra tierra. Entonces ahora se nos está como volteando la tortilla y de verdad que ha sido duro. Entonces yo me pongo a soñar con hacer una Pues gira mira. Que reúna a esos gallegos venezolanos que están por el mundo y que nos puedan ver que aquí seguimos trabajando. Estamos lejos, pero no ausentes. Pois primeiro soño, o de Ariana, que tal, Breogán, o teu? A min gusta moito a idea do banco, eh? A idea de ter un espazo común no que, bueno, propoñer que pode dar cada un. Porque, pensando un pouco en soñar, eu soño en dúas situacións. Unha na que temos cartos para facer máis ou menos algo bueno, que facilita as cousas, e outra na que non, que será máis probable. Na que non, eu penso incluso en presentacións de libros, en festivais. Hai moitos espazos en empregar que poderían empregarse para exposicións e eu penso que é unha cuestión sobre todo de autoorganización. Eu vi en centros sociais na Galiza facer cousas moi chulas nese sentido. Evidentemente limitado, pois porque a xente ten que comer, e non sempre hai pois os cartos ou non sempre un pode poñer os cartos, pero non é o mesmo poñer os cartos para organizar toda a exposición, viaxar, comer, que quizáis só a viaxe. E iso pasa por ter unha rede humana, por ter un número de persoas que estén dispostas e interesadas realmente pois en facer todo isto, que eu creo que hai, que é unha cuestión de organización e que é unha cuestión moitas veces de autoconciencia. Logo, por outra banda, tampouco quero deixar de lado a parte práctica dos cartos, porque eu teño a sensación de que en Galicia esta idea de país que, bueno, que económicamente está máis empobrecido que outras zonas da península, eu entendo que é complexo, pero en situacións de arte, en exposicións, en chamadas públicas, eu sí que teño a sensación de que escoitaba yo a Fran Quiroga nunha charla que tivo como fai meses en Compostela de sí que hai cartos, a cuestión é quen toma as decisións de que se fan con eses cartos e, sobre todo, como de opacos son para a xente que realmente queremos facer a proposta, que queremos presentar portfolios. E eu penso que é unha posibilidade encontrar financiación para este tipo de programas. Que hai moita xente con moitas capacidades diferentes, incluso mesmo os tres que estamos aquí, a hora de redactar estes proxectos e que tamén é unha cuestión de que interesen na propia situación territorial da Galiza, que eu estou seguro que a un nivel de población interesa, a un nivel institucional todo volvese un pouco máis opaco. É máis difícil atopar, bueno, os xeitos de financiamento que eu sei que hai, porque ver véxoos, pero non sei como nós podemos chegar a eles. E eu penso que Información, é un problema. Información. Outro soño máis. Melisa. Pois eu únome ao soño do banco de datos. Estou aí con ese, creo que moi boa maneira de empezar e xa temos os correos aquí do De todos, de estamos nolos catro. conectados. Empezamos, sí, empezar por aí, ir. Conectando e ao mellor, bueno, artistas que poidamos coñecernos aquí, pois e que se poida facer algo entre todos. E bueno, as portas do Reino Unido están abertas para proxectos que irades traer, pois nós podemos intentar, ou prometemos que intentaremos buscar un sitio para el. Pois entón fixadevos que xa penso que un pouco un dos obxectivos do IGADI de organizar estas maratones de conversas, estas tormentas de ideas, pois, bueno, creo que algunha cousiña pequechiña comezamos a aportar. Eu quero agradecervos porque sei que coordinar horarios, espazos e tal, pois é complicado e máis no día que estamos. Agradecervos a participación, agradecer a IGADI esta convocatoria e convidar a todos a que sigan hasta o final, que xa queda nada, nada desta maratón, ademais falando dun tema que nos toca moito a todos, que é o ano Castelao tamén, evidentemente, así que moitas grazas, estamos en contacto. Muchísimas gracias por la oportunidad. Muchísimas gracias. Boa tarde. Gracias, Daniel. Boa tarde, a verdad que foi un episodio fantástico no que se xuntaron pois un dos centros galegos máis importantes do mundo, como a Hermandad Gallega de Venezuela, ou a Rede de Galegas no Reino Unido, que quizáis é o maior laboratorio de organización da nova diáspora, coa experiencia de Breogán precisamente en Suecia, que é un país que no primeiro maratón non estivo, conducida por Xole, que é galega e que uruguaya. A verdade é que tivemos aquí moitos deses diálogos que aspiramos a que o maratón leve adiante.